Y había un comentario que dijo uno, que antes estaba efectivamente, viste de doble... Ya está, venga. Queremos ir no New York Times. Moi boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias por participar neste acto reivindicativo que organizamos desde Compromiso por Galicia, sin outro interés máis que presionar a Xunta de Galicia para que unha obra que nos consideramos necesaria, que consideramos urxente, non quede paralizada e se poida executar. Nós pensamos que o compromiso que adquiriu outro día o conselleiro non é suficiente, é unha cuestión de fe, simplemente pensamos que en canto non haxa plazos concretos e presupostos recollidos no orzamento da Xunta de Galicia, pois non debemos parar utilizando todas as armas que temos ao noso alcance. Armas como esta, de actos reivindicativos, absolutamente pacíficos e que hasta con un ton festivo, e tamén presión institucional toda a que poidamos para conseguir unha obra absolutamente fundamental, non só para a Baixa Limia, senón tamén para Celanova e para a propia cidade de Ourense. Nós temos que darlle continuidade a esa obra, non ten ningún sentido gastar 115 millóns de euros en facer 18 kilómetros e agora non querer gastar 13 millóns de euros en mellorar máis de 50 kilómetros e ir a buscar os 200.000 portugueses que viven aí nesa área de influencia e que hoxe están pasando mal, igual que estamos pasando nós, pero que algún día estarán en unha situación que poden vir gastar moito dinheiro aquí a Baixa Limia, a Celanova e Ourense. Ese é o sentido desta reivindicación. Poderíamos reivindicar moitas máis cousas, cousas que se fixeron mal na obra que xa está executada, como deixar esta gasolineira sen un acceso directo cando é unha das empresas máis importantes desta comarca, pero eso tamén seguiremos encima desas cuestións que quedaron mal resoltas, que hai que seguir insistindo para que se resolvan, pero en todo caso, hoxe, Ana, que membro do Consello Nacional de Compromiso por Galicia, vaivos a veciña destas terras, vaivos a ler o manifesto que temos preparado, que vamos a pasar aos medios de comunicación e que eu creo que vades estar totalmente de acordo con ele porque recolle este sentir generalizado que hai na Baixa Limia de injusticia por non continuar con unha obra que estaba presupostada e que estaba comprometida e que non entendemos por que non se executa. Así que deixo a palabra a Ana. Vai desde a fronteira portuguesa da Madalena, de Icabarea, pasando antes por Celanova, co único propósito de exixirlle a Xunta de Galicia que continúe coas obras de mellora da estrada ou 540, tal como estaba proxectado e orzamentado. O conxunto dos cidadáns da Baixa Limia, así como a totalidade de colectivos sociais e algunhas forzas políticas con presencia neste territorio, non podemos entender como se poden gastar 115 millóns de euros en executar unha autovía de tan só 18 kilómetros para unir Verea con Rante e ao mesmo tempo negarse a investir 13 millóns en mellorar un treito de máis de 50 kilómetros entre a propia localidade de Verea e a fronteira de Madalena, no concello de Lobios. Un treito que non só serviría para mellorar as comunicacións e vertebrar o territorio de toda a comarca da Baixa Limia, sino que valería a si mesmo para facilitarlle o desplazamento cara a provincia de Ourense a miles de cidadáns portugueses que viven ao outro lado da fronteira e que poden contribuir a xerar riqueza e emprego, non só na Baixa Limia, sino tamén en Ourense, en Celanova, e na propia cidade de Ourense. Unha obra absolutamente imprescindible para que a comarca da Baixa Limia poda cambiar esa tendencia de esmorecemento na que leva sumidas há varias décadas, por outra máis positiva e próspera, de crecemento económico e demográfico. Gracias á presión exercida fundamentalmente pola plataforma en defensa da Baixa Limia, o discurso oficial da Xunta de Galicia pasou dun non rotundo a unha execución desta obra, a un tibio compromiso do Conselleiro de Infraestructuras do Goberno galego que nunha recente xuntanza cos alcaldes dos concellos da Baixa Limia se comprometeu a seguir cos trámites administrativos previos ao comezo das obras. Pero para nós esta declaración, con ser positiva, non é suficiente, porque máis que un compromiso firme é unha simple cuestión de fe, como moito unha declaración de boa vontade, xa que carece de prazos de execución e o que é máis importante de partidas presupuestarias asignadas. Por iso, nós continuaremos presionando a Xunta de Galicia ata que
ata que por escrito e con partidas económicas recollidas nos presupostos do Goberno galego se comprometan en firme a executar esta obra nun prazo máximo que non pode sobrepasar o que queda de legislatura económica, ou o que é o mesmo nos próximos 3 anos. Esperando contar con voso apoio nesta e noutras reivindicacións de mellora e defensa da comarca da Baixa Limia e de Terras de Celanova, moitas grazas a todos por participar nesta caravana reivindicativa e esperemos que surta os efectos desexados, que non son outros que ver o máis pronto posible esta obra de mellora da estrada OU 540, desde Berea á fronteira da Madalena. Pensamos que é necesaria, que é urxente e por iso defendemos esta causa xusta e razonable, porque esta é a única razón de ser desta nova organización. Ser útil aos cidadáns, ser útil a Galicia e, por suposto, a Baixa Limia, as terras de Celanova e o conxunto de Ourense. Moitísimas gracias a todos e a todas por participar.